Esta é a batea, hai varios modelos. Este modelo californiano, de acordo? Que a base é plana. As que se empregaban aquí en Galicia no seu momento eran cónicas, de acordo? E eran de madeira. O sea que evolucionou todo, en todos os sentidos. Bueno, a técnica do bateo é incluso a día de hoxe as grandes corporacións mineiras o primeiro que empregan para poder saber se hai ouro nese sitio onde teñen sospeitas é isto. Por qué? Porque é rápido, barato e eficaz. De acordo? Entón o que se fai é aproveitar o feito de que o ouro é un metal moi denso en comparación cos outras partículas que poda haber na área do río. De acordo? Entón estas bateas é o que permiten separar o ouro pola súa diferente densidade. Pero poderíamos facelo directamente co sedimento do sitio onde a priori pode haber ouro, que sería o que normalmente se fai. Pero para axudarvos un pouquiño a hora de poder procesar mellor o material, o que vamos facer é o seguinte. Nese sedimento vai haber cousas moi pequenas e cousas moi grandes. O máis pequeno vai ser moi doado de eliminar. Como? Pois temos que, con os guantes, remexemos no caldeiro onde está o sedimento e se vai xenerar unha especie de fango en suspensión na auga, e iso vamos eliminando. De tal maneira que as partículas máis pequenas a deixamos fora mediante ese método, de acordo? E é algo, pues, bueno, non ten que quedar a auga totalmente limpa, pero non ten que ser tan turbia como era inicialmente. E unha vez feito iso, agora eliminamos a parte máis grosa, e para iso empregamos os tamices. Neste caso, este de 7 milímetros e este de 2. Porque, home, podemos ter a gran sorte de atopar unha partícula de ouro de máis de 2 milímetros, pero a día de hoxe como que non se atopou neste tipo de sedimento que vamos a tratar. De feito, as pepiñas de ouro que se ven aí nas reportaxes o que atopan os procuradores de ouro, eso ten un pouco de trampa, porque eso, moitas desas partículas atopas con detectores de metais, o sea que non é algo que vai acontecer por sorte neste caso. Entón, con estes tamices eliminamos as partículas maiores de 2 milímetros, polo tanto, nos vai quedar aí unha fracción de material máis ou menos area media, media grosa, que é o que vamos a batear, e no medio desa área é onde vai quedar o ouro. Evidentemente, cando un empeza con isto do bateo, ten moito medo de que se vai a marchar. Non teñades ese medo, porque se hai ouro, non se vai marchar da batea. Evidentemente, claro, se o volcamos moi de golpe, evidentemente non. Pero, facendo o momento que vos ensinarei, a ouro se vai quedar aquí, e vai quedar así como pegado, porque ten tanta densidade que a auga, ainda que mova todo o sedimento, o ouro queda prácticamente aí no fondo, de acordo? Entón, é basicamente o que temos que facer. Primeiro, quitar o fino, co lavado, con os guantes, para que quitamos todo ese material, e despois empregamos os tamices. E despois xa, cada un a darlle aí e a ver se sorte, de acordo? Pois nada, se queréis, entón vamos a repartir o sedimento e ao principio vamos fazer así como entre 2, 3, cada caldeiro, e despois xa cada un ca súa propia batea, de acordo? E se hai tempo, incluso podes repetir, se non hai sorte, ou se vos dá tempo de facer outro bateo máis. Non sei se tens algunha pregunta por aí? Pois nada, máis a obra. Sí, o sea, remexe se volcas hacia un lado. Así. Siempre puedes inclinar un poquillo más. Así, así. Y último caldeiro por ahí, si quieren. Así acaba de estar. Que no te falta que quede limpia toda la agua. Mira, vamos para allá. Voy a pasar por diante. Ay, perdón. Nada. Más clara. Hasta que a auga saia un poquinho máis limpa. O sea, máis ou menos como estás vendo así como por aí. Non tan cargada. Ahí está. Pero poñen os guantes, ustedes, por aí. Ahora ven. ¿Cómo te llamaba así? Remexe, revólver. Vete para que pago, no tienes. Vete para Quedando todo dentro y esa parte de...
máis ou menos a metade, e entón vamos botando o caldeiro con todo o sedimento e o lavamos así. O que queda aquí o desbotamos, ¿sí? E despois facemos a inversa. Utilizamos o caldeiro para poñer o de dous e o que quedou aquí o botamos aquí. E deis cambiando. De acordo? Pois veña, primeiro con este, co outro. Sí, máis ou menos, para que non se mova. Vale. Esta agua podemos vaciarla, entonces. Sí. Bueno, xa isto lle vou pasando aos outros. Ahora sí, muy bien. Ahora sí. Ver, yo boto un pouquinho de agua. Sí, aquí non podemos... Todo inteiro? Sí. Todo en forma. Aquí vai a nosa riqueza. Y ahora que ir dando ya seis. Claro, hasta que aquí quede o que non pasa por aí. O resto deixa que vais. Vale, pues eu creo que isto xa o podes desbotar, pouco máis queda, eh? Y ahora collemos o E ahora, pequeniño, ¿no? claro, co pequeniño filtrar para ali. ¿Dónde está o pequeniño? ¿Qué tal? Ben. Entón, bueno, esta batería xa utiliza algún de vos, vale? Entón, así, con este pouquiño chega de sobra, eh? É preferible repetir, non botar demasiado, porque senón non o xestionamos. Entón, vou poñer casa aquí que me definido. Entón, a batea, metemos un poquinho de auga, facemos este movimento, por que? Para que así o ouro se vai ao fondo, de acordo? E a continuación, como vedes, eu poño a batea no sentido da corrente, non contrario, porque senón vai a facer un movimento moi raro e pode interferir na separación do ouro, de acordo? Entón, o que facemos é este movimento. Fixamos que a batea está ligeiramente inclinada e un pouco, digamos, metida na auga, non sumerxida, de acordo? E facemos este movimento. Que está pasando? Se está indo o máis lixeiro e o fondo se queda o máis denso. Ao final hai que ir facendo este movimento pouco a pouco ata que só ao final nos queda o ouro, de acordo? É importante fazer un movimento suave e este movimento para que o denso se vaya para o fondo e volvemos a repetir así e outra vez. Non teñades medos que se hai ouro quedase dentro da batea, non se nos vai marchar, de acordo? Pois iso é a maneira, vale? Pois veña, con paciencia, pero hasta que ao final se nos quede o máis denso. Cando quede pouco avisádeme para que lle boste un vistazo, por se escaso, de acordo? Pois veña, así imposible ver nada, non ides ver o ouro hasta que quede pouquiño. Esquecín diciros que cando vos falte pouco... Acordadevos que é a favor da corrente, eh? Estas marcas que teñen as bateas é por algo... Eso é cando non se fai os pasos previos que fixemos. Ah, vale. E é para, digamos, facelo moito máis rápido. Por si tiñamos que cubrir isto de auga ou esta parte, vale. Entón, vou coller a paliña, bueno, e podo facelo ca man mesmo. E depois lavamos a man no caldeiro para que non se escape. Entón, a batea ten que colocarse, bueno, isto non se afundirá, non? Non quero mollarme, Claro. Entón, a batea hai que colocala a favor da corrente, non en contra, de acordo? Porque se non interfire moito no movimento. Entón,
facemos ás veces este xiro da batea de alguna maneira para que se vaya para o fondo, o sedimento. Entón vamos facer este movimento, así, de tal maneira que se vos xa está lixeramente inclinada a batea e sempre apoiada na auga, non a quitamos da auga, nin volcamos así, ten que estar sempre con auga tocando a batea, e así ese movimento, así, así, volvemos a fazer así, así. Ni moi inclinada, ni moi horizontal. Unha cousa intermedia, e así pouco a pouco vamos conseguindo que o lixeiro se nos vaya e só quede o denso no fondo da batea. Para diante e para atrás, un pouco. Eso, porque tens que ir sacando a area delgada, o que non pesa. Mira que se vai todo. Recolla de arriba, que teña agrupada. A pousa. Ui, pero, ui. Eso pregunto a Fran. Que aí brilla moito. O que pasa é que normalmente eso mírase ao final, cando xa casi acabache casi toda a area, o pouco a que quede é onde podes distinguilo. Que te apareza aí xa un cacho, xa é moita suerte, Non se estaba, hasta fai uns anos non se sabía moi ben onde podían estar as minas de onde podía ser ouro, pero bueno, a nosa asociación, con arqueólogos e tal, fomos localizando posibles sitios onde houbera esta minería. E tal vez a que máis destaca é a que hai na desembocadura do Máximo, entre Barreiros e Foz, que bueno, xa en 1830 e pico, Xul falaba desa mina, de que aí había unha mina de ouro romana, e naquel momento xa Xul decía que era a mina de ouro romana máis grande de Galicia. Hai que terlo en conta. Bueno, xa sabemos que a cantidad de ouro que se pode atopar hoxe aquí nesta cidade vai ser cativa, pero se alguén encontra unha partícula, pode quedar con ela, e xa sabemos que non se vai a enriquecer, pero desde logo que é unha experiencia, non sei canto ouro pode aparecer aquí. Bueno, pois depende un pouco da circunstancia que se poda dar, non? Pero sempre estamos falando de cuestións de miligramos de ouro. Pero bueno, o feito de atopar un ouro que é de 24 quilates e que ademais ten un brillo característico e o que fai irrecoñecible, pois bueno, pois evidentemente é algo que paga a pena. Moi pequeniñas. Isto, por exemplo, cando gravo un vídeo, fai moi ao anoitecer ou ao amencer, porque ao ter menos luz sí que se consiguen ver as chispas. Aí sale unha. Aí sale unha. E incluso, se hules, xa... Sí. Vistes? Aí sale unha. É que son moi finiñas, moi finiñas. E encima eso, teñen moi pouco poder calórico. Isto é o que utilizarían antes da chegada do ferro. Despois co ferro xa se fixeron os eslabóns. Na maioría de xacementos arqueolóxicos onde aparecen materiais férricos da idade de galaica, dos galaicos, aparecen eslabóns de diferentes tipos. Moitos son como solo a metade, outros son máis grandes, outros son máis estreitos aquí. Isto, ata non hai moito, utilizaban os nosos ancestros para facer lume nos montes, para queimar o brezo, para plantar o trigo. É dicir, ata que chegaron os mecheros, os digs, clippers e outros mecheros que coñecidos, o que tiñan era o chisqueiro, que non deixa de ser unha fibra natural que recibe unha chispa. Non sei, supoño que o coñecedes todos, non? Y lo utilizamos. Nada, isto, unha chispa pequeniña, xa consigue facer brasa. Unha vez que tes brasa, pois podes facer lume, simplemente tería lo que pasar ao que chamamos un niño, que pillaríamos erva, faríamos unha especie de niño, meteríamoslo no medio e faríamos hasta conseguir unha chapa. Pois este mismo método é o que utilizo co eslabón. É unha pedra
que consigue facer unha chispa. Vedes, estas chispas xa se ven. E o que necesitaríamos sería un iniciador, algo que vai a prender esa chispa, porque, por exemplo, se pillamos un produto natural como este que pillei, que son xuncos, coñecedes os xuncos? Pois, de primeiras así, non prende. Podría estar aquí 10 horas, que ao mellor si unha chispa cae aí e tal, pero nunca vai chegar a prender. Para que vexades a diferencia, isto é o mesmo material tratado, que despois vou vos enseñar outro. Xa vedes a diferencia. Para tratalo só utilizo cinza blanca, cinza de fogueira, pero ten que ser cinza blanca, da de queimar. Non pode ser carbón, ten que ser cinza. Eu boto nun bote, nun recipiente, a metade de cinza e a metade de auga. E sumerxo aí o material e deixo 4 días. Despois colo o material, poño a secar e consigo isto, que é o mesmo material que este, pero co tratamento. E isto, por exemplo, vou facer outra cousa primeiro, para que vexades a diferencia de como arde unha e como arde outra. Este é un pedernal moderno, fai chispa rápido, é o que vou utilizar agora para explicar. Simplemente, veis. Este non arde, pero fai brasa. Vedes? En cambio este ten unha combustión moi rápida. Sabes? Porque é moi finillo, está sin tratar, entón estas partículas arden moi rápido. Isto vai ir consumindo así ao pouco. Vamos a apagar todo, que creo que os incendios estamos bastante ben, con entón, agora vamos a prender. Mirade, por exemplo, isto sería isto tratado, non? Xunco. E tamén utilizo fungo isqueiro. Poden sair as pequenas, perdón, poden sair as pequenas na televisión? Sí. Sí. Despois o que utilizamos tamén é o fungo isqueiro. Pomes formentarios. Esta é unha seta parásita que nace nos árboles, especialmente, por exemplo, por aquí, moito nas bidueiras. Incluso por aquí se chama o fungo das bidueiras. Entón, isto tamén o trato da mesma maneira. Meto en auga, corto a zona, se queredes acercarvos para que o vexades mellor, a zona esponxosa, porque ten varias zonas diferentes. Ten esta de arriba, que é moito máis dura, ten a esponxosa, e ten esta do medio que tamén podese rascar, facer montoncillos con ela, e tamén se acabaría prendendo. Por exemplo, esta utilizase esta do medio para prender co capirita e co siles. Vedes? Sería esta parte que cortaría e metería aí tamén en auga con cinza e sacaría estas pezas. Estas pezas, por dentro, están como acolchadas, entón unha chispiña aí suele prender. Vedes? Esta zona máis aquí, esta de fora, está acolchada. Sí, é algo de fora. Isqueiro, como falo en galego. Fomes formentarios, é o nome en latín. Entón vamos, agora, por exemplo, o que utilizamos, cando non tes produtos naturais, é algodón carbonizado. Este mismo son discos desmaquillantes, porque para mí resulta máis fácil, teños na casa. E isto, por exemplo, son trozos de colchas de trapo, seguro que todas as coñecedes. Na casa antes había moitas cestas blancas, que agora se utilizan moito de tal, non? Pois isto tamén meto aí dentro dun recipiente cerrado, que teña un furado moi pequeniño para que poida sair o fume, e poño aí ao lume. Entonces vaise queimando sin chegar a arder. Entonces conseguimos este tipo de produto. E cunha chispa terían que prender. Vamos probar, por exemplo, co xunco. Necesitamos que os siles teña unha zona como cortante, como unha esquina, para que cando faigamos a chispa consigas chispa, porque se é moi romo, moi redondo, non vamos conseguir chispas. Para facer chispa, ou a pedra, ou materiales con alto contenido en carbono. Esta navalla, por exemplo, é unha navalla de tipo Taramundi, será da Ponte Nova, que é de José Rodil, é de carbono, e consigo facer chispas con ela.
Aquí en Galicia tamén temos unha particularidade. Temos o sitio máis difícil de facer lume de toda España, pola humidade que temos. A humidade ao final polo lume non é boa. Si vedes, non prende tampouco tan fácil. É iso que está tratado realmente. A propia pedra tamén non é a mellor. Teño por aquí moitísimas máis. Canto máis gordo seña o material, máis chipa vai facer. Mira, aquí por exemplo xa nos prendeu. Vou non apagar, vou facelo cos tres e despois faigo con un para que vexades como vedes. Unha chispiña, prendeu e xa vai creando unha brasa. Isto agora faríamos o niño ca erva, meteríamoslo dentro e soplaríamos para conseguirlo. E os métodos para encender sempre son os mismos. Crear unha brasa e despois pasar esa brasa ao niño para conseguir o lume. Entón, por exemplo, vamos a utilizar... Mira, vamos a facer como unha pequena trampa. Vamos poñer isto dentro e vamos a encender un fungusqueiro. Vamos probar a facendelo co seixo. Chao. Vamos a cambiar. Que tenían, Claro, Xa vedes pero que o facer resultado lume non é final... unha cousa como acender un mechero. Ten práctica, técnica e moita paciencia. Era lo que tenían. Que tempo tiñan. Claro, eles, si pensades na máis que o tempo que perdemos diante dunha pantalla, xa sexa dun móvil, dunha televisión e tal, a capacidade que teríamos para facer cousas cas mans. Exactamente. Xa teríamos a brasa. Ahora meteríamos no niño. Cerrámoslo. Con moita paciencia. Vamos soprando. Para ir preparando a área, voy a preparar os que vas a bater así, que mellor para estar ali, despois se te vou ver outro, como o lume ainda vai fazer máis. Vai, eu non vou mollar os pés. Ai, mira, xa está ainda. Se vos fixades movinme, porque o vento ven da miña espalda. Se eu me poño ao revés, cada vez que respiro, vou pegar fuego. Xa está. Se a erva estuvera seca, ahora xa teríamos chama. Xa está. Aí teríamos o lume. Un aplauso. Agora necesitaríamos ramiñas máis finas para ir poñendo encima e ir aumentando o diámetro das ramas para conseguir unha fogueira.
Hai unha película, En busca del fuego, non sei se xa tedes visto. Sí. Que ese momento emocionante de cando sale o lume, cando está soplando. Na prehistoria realmente non todo o mundo sabía facer lume, realmente o que sabía facer lume eran os chamáns, non? E non se intentaba transmitir a todo o povo, porque senón todos serían iguais. Desde que se descubriu a agricultura, que se empezan a almacenar alimentos e se empeza a haber unha estratigráfica nas poblacións, pois claro, se intentas ser diferente ao resto en algo para que te traten mellor. Bueno, pois este sería o método por percusión. Despois, outro método que utilizamos é o método do arco. Para o método do arco necesitamos un arco que non ten que ser un arco propiamente dito. Este, por exemplo, é un pau recto, que fai a mesma función. Este é un pau curvo, pero sin tensión. Necesitamos un empuxador, que neste caso vou utilizar unha pedra, pero podías utilizar tamén un trozo de madeira. E diría desde como consigues facer un furado na madeira? Posible, esta pedra que funciona así, empezas a facer así, ves como cae a madeira. E necesitaríamos un taladro e unha base. Na base temos 4 puntos. Temos o primeiro que faríamos como unha muesca, que sería onde vamos a apoiar o taladro. A segunda, que sería xa poñendo o taladro na muesca e facéndolle unha base. A terceira, que unha vez que teñamos a base, facémoslle a V, que aquí vai quedar o serrín, porque isto vamos a facer o movimento encima da madeira, creamos serrín entre as dúas madeiras e depois quentamos ese serrín para crear unha brasa. Entón necesitamos que se chama a V. Por aquí entra o oxígeno e acumúlase a brasa, o serrín. E o cuarto, que neste caso está virxe, que sería xa de facer o lume. Para isto temos que ter as cousas moi ben feitiñas. Por exemplo, tal como teño isto afilado, unha vez que lle poña a pedra é moito máis abrasiva que a propia madeira. Entón isto vai se reducindo. Se non teño ben afilado, ao irse reducindo, cada vez fai máis presión e non se me vai mover tamén. Entón, que faigo? Pois afilala un pouco. Cun taladro na casa. Pero falo tamén con unha pedra máis dura, unha pedra máis blanda, primeiro así un pouquiño e despois tamén lle vai facendo así. Paciencia, eu isto faigo para ensinar, non estou poñéndome a facer arqueoloxía experimental de base. Bueno, pois boa tarde e contarvos un pouquiño de que, pois se vai máis cómodo. Aquí estábamos a ver un mapa xeológico donde representamos aquí utilizamos e Xeralo Ouro fundamentalmente está considerado. Non sei se vedes a diferencia e lle creei simplemente un trozo para que cando se vaya desgastando máis ou menos sexa igual e non chega a tocar a madeira, non me fai moita presión. Normalmente afilámoslo máis. Hacémoslo mellor, non? Especialmente cando estás enseñando a un alumno, pois intentas enseñar a mellor maneira, porque a maioría da xente, unha vez que aprende isto, non volve a practicar. Entón, realmente, cando o necesita, non vai ser capaz de facer. Entón, o mellor é, se faz cursos, ir a varios para ir aprendendo, ou como fixen eu, de que despois de faz os primeiros, pois ir practicando todas as semanas un pouquiño, diferentes métodos, para ir coñecendo as técnicas. E fallar, porque cando fallamos, descubrimos os erros que nos impiden conseguir o lume. Entón, é moi importante tamén fallar e darse conta como e por que estamos fallando. Agora, por exemplo, necesitaríamos unha folla para recoller a brasa. Entón, o que faremos é apoiar ca nosa perna mala, neste caso eu son diestro, entón utiliza a esquerda. Pillamos un taladro, este mismo por exemplo, e damos unha volta ao redor da corda. E despois simplemente teríamos que facer fricción. Mirade, fixadevos nesta postura da man, non se pon de calquera maneira. Poño o máis cerca posible pegada á rodilla, á perna, facendo forza,
para que cando lle esteña dando movimiento ao arco non se me esteña movendo, senón pasa o que acaba de pasar agora, que salta. Material natural que trenzado consigues facer corda con 2 trozos. É bastante resistente. Incluso se poden unir. Esta, por exemplo, está unida. ¿Ves? Son 3 trozos de corda unidos entre sí. Vadio pasando para que vexades se queredes, para que vai vendo a xente. Aquí a corda. E no método dos pulgares utilizaríamos un trozo de corda, unha varilla. Vou cambiar nesta que xa lle teño furado e aquí xa non me queda material que me vai a prender. Vamos por este. E agora aquí o que utilizamos é a forza que facemos nas mans. Cos pulgares empuxamos para baixo, entonces só nos quedaría xirar a varilla. E bueno, para pedirme toda a madeira tampouco cheguei a conseguir, pero bueno, é moito menos cansado porque non teño que facer eu toda a forza encima dele. Estes métodos utilizanse moito no sur. As madeiras, por exemplo, esta nicotina e este ricino. Por aquí temos moi pouco. Eu a primeira base que utilicei era a base de pita. Sabedes que as pitas no seu final de vida crean unha varilla no medio que saca unha flor. Pois esa seca utilízase para facer lume, tanto para base como o método da serra. O método da serra consistiría en poñer un pau en horizontal e outro en vertical e simplemente movendo así consigues tamén facer unha brasa e a partir de aí conseguir unha chama. Isto, por exemplo, na selva fano directamente con fibra de coco. En vez de utilizar algodón e cinza, a cinza simplemente é un aglutinante para que despois chegue a prender. Na selva con coco fan un canuto, ca técnica esta que vou facer van un collendo, e co rulo de lume consiguen a brasa. Cinza da igual de que? Ten que ser cinza blanca, pero sí, é igual de que. Incluso vale moitas cousas, valche sangre, valche, como se chama, virutas de ferro, valche viruta de madeira de varias clases. Ao final eu utilízalo realmente de aglutinante. Cando temos xa o canutiño ben feito, ben duro, ben apretado. Se vedes a maioría de métodos, menos o da percusión, son métodos cansados, que necesitan práctica e un pouco de forza. Pedro.
E iso onde ese método, onde se utiliza? Na selva utilízano con fibra de coco. Aquí non hai rexistros, obviamente, porque dúas tablas, dúas pedras, non vas ter un contexto arqueolóxico como para dicir que é lume. A fibra de coco sola seca? Sí. A fibra de coco en sí xa suele estar seca. Incluso hai palmeras que no centro teñen unha llesca que é perfecta para facer a toda clase de lumes. Sempre está seca, é moi finiña, fan lume rápido. Preparei tamén un taladro de inercia, que non sei se vistes alguna vez. Isto utilízanse tanto como para taladro como para facer lume. Esta é a primeira vez que o faigo, ainda non o teño moi práctico, pero bueno, para que vexades simplemente o que é o funcionamento do proceso, non? Isto tamén se utilizaba para usarlo de taladro, ainda ata non hai moito, utilizaban caña, hueca, metían dentro pois, un trozo pequeno de siles, unha punta, e con isto furaban osos, furaban pedras máis blandas, furaban calquera cousa. E isto simplemente... Este é o primeiro que faigo. Como é prova e error, doume conta, por exemplo, que pesa moi pouca pedra. Que se lle dera máis peso... Fai pouca presión. Efectivamente. Isto ao final é o que lle fai moverse, non? Entón, a lousa quedouseme pequena. Corteina un pouco máis grande ao primeiro, pero parecíame moi grande. A lousa é necesaria para facerlle a presión. Sí, pero non ten que ser lousa, poden ser 2 paus, simplemente. Hai xente que utiliza un trozo de madeira, que corta a mitad, fai aquí un caixe e despois simplemente amarre. Ten que ser algo que pese para poder dar voltas, para volver a enganchar, porque hai un momento que está desenganchado e que a propia inercia volve a enganchar. Bueno. E cal é o método máis primitivo? Pois é complicado, porque según a quen lle preguntes, che din que é o de percusión, porque era cando tallaban as pedras, e hai quen di que é o método, que este non vos lo fixen, porque lo vei varias veces, nunca o conseguí facer, que consiste en facerlle isto, e a base de isto, crear unha brasa. Claro, por que farían este movimento? Para afilar unha lanza. Se teñen pedra, ao final afilaron unha pedra, pero se non, utilizarías unha madeira máis dura para afilar o pau. Entonces, a base de darlle, de ir afilando, deronse conta de que salía lume. O rexistro máis antigo conocido está en Israel, e creo que recordar que son 900 millóns de anos. Non sei, ao mesmo estou botando moito. 900.000 anos. 900.000 anos, sí, pode ser. Esa son abonos. Xa lle chega ben, xa lle chega ben.